Pois moi bo día. Hoxe, a través desta rolda de prensa, queremos trasladar as consideracións do BNG respecto de dous asuntos que nos parecen relevantes. O primeiro ten que ver con todo o que rodea a xestión das residencias de maiores. Como sabedes, hoxe, felizmente, pois podemos entrar na fase 2. Entrar nesta fase supón que tamén o Goberno galego pode autorizar que se empecen a realizar visitas a residencias de maiores e creemos que é moi importante que a Xunta de Galiza extreme todas as medidas de prevención para evitar que podan darse novos contaxios e, polo tanto, que debe de activar todos os mecanismos que estén na súa man para que estas visitas se fagan coas máximas cautelas e coas máximas garantías. Nese sentido, entendemos que é importante que a Xunta de Galiza active un plan de inspección para ver si todas as residencias de maiores cumplen os protocolos que deben establecerse para estas medidas e, polo tanto, que haxa precaución, prevención e todas as garantías sanitarias para que estas visitas se fagan sin supoñer un risco para as persoas que viven nesas residencias. Concretamente, polo tanto, consideramos que se deben de inspeccionar todos os centros de maiores e comprobar si se están tomando medidas que son importantes para garantizar a seguridade nestas visitas. Medidas como comprobar a temperatura das persoas que van a acceder ao centro, garantir que se faga hixiene de mans e o uso de máscaras, establecer que este sistema de visitas debe facerse sempre con cita previa, que preferentemente debe realizarse en lugares exteriores e que no caso de facerse no interior das residencias o preferible é que se faga nun espacio determinado para ese fin e, por lo tanto, limitar os espazos que poden contaminarse ou que poden, por lo tanto, verse expostos a contagio por parte de COVID-19 e, por último, tamén que ten que estar garantizado que se van intensificar todas as medidas de limpeza e desinfección das residencias cando se produzan visitas. Esta é unha cuestión que nos preocupa, pero que non podemos deixar de poñer o foco sobre o aspecto máis global da nefasta xestión que se fixo das residencias de maiores por parte da Xunta de Galiza. É evidente que o Goberno de Feijóo ten que asumir que cometeu erros graves na xestión desta crise do COVID-19 no que se refire ás residencias e debe de asumir tamén a súa parte de responsabilidade. Sobre todo porque sabemos que os erros de prevención que houbo na crise do COVID-19 tiveron unhas consecuencias dramáticas. Temos sobre a mesa un dato que é alarmante, o feito de que case a metade das víctimas mortais por COVID-19 foron persoas que estaban en residencias de maiores, polo tanto é evidente que fallou a prevención, e non só temos ese dato, tamén sabemos que houve centos de persoas contaxiadas precisamente no ámbito destas residencias, ben persoas usuarias ou ben traballadores e traballadoras. E se houve estes contaxios é porque non houve anticipación, non houve prevención e non tiñan o material necesario para poder protexerse e, polo tanto, protexer a un dos colectivos máis vulnerables ante o COVID-19 como son as persoas maiores. Permitídeme dar algúns datos que afondan en até que punto fallou a prevención e até que punto houve unha afectación moi importante nas residencias de maiores. Sabemos que entre os 70 e os 85 anos hai unhas 384.000 persoas no noso país. Destas, só 20.000 están nunha residencia de maiores e, sin embargo, este colectivo, o que está en residencias de maiores, concentra a metade dos falecementos por COVID-19 en Galiza. Engadamos, ademais, outro dato que creo que nos dá moitas explicacións. Hoxe no noso país hai 223 residencias de maiores, pero só 24 son residencias públicas. Sabemos, ademais, que ao longo destes 11 anos Feijóo non construíu ni unha soa praza de residencia pública para persoas maiores. Non o fixo, a pesar de que leva 2 legislaturas prometendo que habería unha residencia para maiores en cada unha das 7 cidades. Non hai colocada ningunha soa pedra destas residencias. E, polo tanto, estamos vendo dramáticamente nesta crise do COVID-19 até que punto falla un modelo
no que se privatiza de facto a atención ás persoas maiores e na que o que se está buscando é o lucro precisamente co que debe de ser un dereito que ter unha atención digna na nosa vez. É grave que isto pase, pero tamén é grave porque sabemos que nesta crise deixou en evidencia os graves problemas de xestión que hai nas residencias de maiores, problemas que coñecía a Xunta de Galiza, problemas que sinalou nun informe hai pouco tempo o propio Consello de Contas, pero que vimos como o Goberno de Feijóo preferiu facer a vista gorda ante estes incumprimentos en vez de protexer un dereito como é o dereito a ter unha atención digna e a garantizar que esos centros privados tiñan que cumprir os requisitos que estaban establecidos. En todo caso, agora o momento é mirar para o futuro e ver como facemos para evitar que unha situación destas características poda repetirse. E nese sentido, nos hoxe consideramos, en primeiro lugar, que ten que haber un plan de inspección nas residencias de persoas maiores que garantice que as visitas se van facer con seguridade. En segundo lugar, que nesa mirada cara adiante temos que saber que pasou, que fallou, e por iso un dos compromisos que adquire o BNG é que en canto se constitúa o novo Parlamento de Galiza despois das eleccións do 12 de xullo, reclamaremos a creación dunha comisión de investigación sobre a xestión das residencias de maiores no COVID-19 e os efectos que tivo a privatización. Temos que facelo por respeto ás víctimas, por respeto ás súas familias e por respeto ao conxunto da sociedade, porque temos que saber cales foron os erros para evitar que podan repetirse no futuro. E o terceiro compromiso e a terceira cuestión que queremos poñer sobre a mesa pois é que é necesario facer un cambio de modelo, nunca máis unha xestión que poña en risco a saúde e os dereitos a unha atención digna na vellez e, polo tanto, hai que rescatar ao sector das residencias de maiores para o público e garantizar precisamente que nos últimos anos da nosa vida, en caso de ter que acudir a unha residencia, teremos un sistema público que nos vai a garantizar esa atención e, desde logo, ese é un dos compromisos do BNG. A segunda cuestión sobre a que hoxe queremos poñer o foco ten que ver co reparto do fondo de 16.000 millóns de euros que está comprometido polo Executivo para o conxunto das autonomías. Temos claro que é importante que Galiza teña un trato xusto neste fondo, que cos criterios que se teñen postos sobre a mesa, aínda que non sexan os definitivos, isto significaría un agravio para o noso país e que baixo ningunha circunstancia podemos permitir que o reparto desos fondos acabe sendo teña fundamentalmente como destino a Madrid ou a Cataluña e que isto supoña unha discriminación para Galiza. Por lo tanto, imos defender que ten que haber un reparto claro, xusto e equitativo destos fondos, onde con claridade teñen que incluirse criterios que sexan determinantes no reparto desos fondos, como é a dispersión poboacional, porque sabemos que encarece a prestación sanitaria ou a prestación de servizos sociais, o envellecemento e os índices de dependencia da poboación residente en calquera comunidade autónoma. Está claro que os criterios nunca son neutros, que non se pode aceptar uns criterios que claramente queren beneficiar a dúas comunidades en detrimento de Galiza, e o compromiso que temos desde o BNG é defender un trato xusto e equitativo que signifique que o noso país, que ten un número moi importante de persoas dependentes, un número moi importante de persoas de idade avanzada e que, polo tanto, eso ten un incremento dos custos das prestacións sociais e das prestacións sanitarias, pois ten que haber un reparto de fondos que sea xusto con Galiza e nesa dirección imos traballar, tanto desde o Parlamento de Galiza reclamando que teñamos unha posición de país á hora de defender estes criterios, como tamén desde o Congreso dos Deputados a través do escano do BNG, onde imos a ser moi exixentes co Goberno central nesta materia. E eu, por a miña parte, era o que vos quería trasladar e quedo a vosa disposición por si hai algunha pregunta dos medios de comunicación. Moi ben, pues vamos a dar uns minutos por si alguén quere formular preguntas. Sí, temos unha pregunta, unha doble
doble pregunta da cadena SER. Por un lado, Galicia pode deixar de estar en estado de alarma nos próximos días. Parece que axeitado. E a segunda cuestión, di Feijóo que decir que convoca as eleccións en plena pandemia porque lle favorece é moi cuestionable. Que valoración lle merece? Ben, sobre a primeira cuestión, nos entendemos que o feito de que Galiza deixe de estar no estado de alarma ten que facerse en base a criterios obxectivos que fagan que desde o punto de vista sanitario pois eso sexa unha realidade. Eu creo que todos e todas nos alegraríamos de poder non estar baixo estado de alarma porque significaría que a cuestión este controlada, pero pensamos que temos que ver como evoluciona a situación para ver si ese instrumento para garantizar que se toman medidas que garanticen que non haxa unha propagación do virus, pois realmente si se dan as condicións para poder tomalo. É dicir, a nos pareceríanos ben que Galiza puidera sair do estado de alarma se xa non temos necesidade de ter activados mecanismos que fagan necesario restriccións desde o punto de vista da mobilidade. De non ser así, pareceríanos unha temeridade. Eu creo que Feijóo o que está facendo con este discurso na práctica é facer seguidismo do que lle marca Casado desde Madrid e non está pensando tanto nos intereses de Galiza como nos intereses e na ideoloxía e nas posicións políticas que está marcando o Partido Popular desde Madrid. A segunda cuestión que nos plantexa a cadena SER, a min me parece que o feito de que Feijóo non negue o seu oportunismo político sinala até que punto esta convocatoria electoral non se fai pensando no interese xeral nin da saúde dos galegos e das galegas, sino no feito de que cree que pode ter algún tipo de vantaxa nunha pandemia. Eu o que estou convencida é que os galegos e as galegas van penalizar nas urnas a quen queira facer partidismo dunha pandemia. Nos levamos denunciado o uso partidista que fixo Feijóo desta crise, pero agora a quen lle toca decidir e determinar como califica esta actitude, vai ser os galegos e galegas o próximo 12 de xullo. E eu estou convencida que ese día imos abrir un tempo novo liderado polo BNG. Bueno, eu creo que esa negociación xa se viu cal era o seu resultado o pasado xoves. Nos vamos a seguir defendendo que dentro de Galiza ten lóxica unha mobilidade dentro das 4 provincias, porque non hai ningún criterio epidemiolóxico que diga que polo feito de que non teñamos unha mobilidade interna vayamos a ter unha situación diferente. Eu creo que neste momento hai unha maioría de galegos e de galegas que non entendemos por que non podemos visitar as nosas familias ou por que non podemos desplazarnos entre provincias, que é unha situación que non ten ningún tipo de lóxica, sobre todo cando sabemos que internamente temos un nivel de contagio moi baixo, onde casi non houve circulación do virus e que, por lo tanto, esa mobilidade pode facerse con todas as garantías. En todo caso, o compromiso do BNG vai seguir defendendo que, mentres duren estas fases nas que estamos, que tería máis lóxica que o criterio de mobilidade nos permitira poder facelo no conxunto do país, tendo en conta que a situación epidemiolóxica até estas alturas é boa e houve pouca circulación do virus. Galicia Confidencial, dúas cuestións. A primeira, que opina de que Feijóo dixera que o Goberno Central nin uniu ao BNG para negociar con Bildu? E a segunda cuestión ten que ver unhas declaracións tamén do presidente da Xunta relacionando a menor incidencia do virus en Galicia co elevado investimento que o goberno do Partido Popular ten feito na sanidade pública. Ben, aquí quen está ninguneado é o propio, eu creo que Feijóo, que non ten capacidade para negociar nada a favor dos intereses dos galegos e das galegas e que vimos durante esta pandemia que se puxo
a careta de candidato e onde claramente, en vez de estar actuando en defensa do interese xeral, o fixo actuando en defensa de intereses partidistas e cunha campaña electoral encuberta, bueno, pois que a nos parece que desde o punto de vista ético pois se descalifica a quen o fai, non? E a segunda pregunta, non sei se me podes repetir. O presidente da Xunta destacou este domingo que a situación da pandemia en Galicia se contivo gracias ao investimento que fixo a Xunta en sanidade pública ao longo dos anos de goberno do Partido Popular. Gracias. Como valora esta afirmación e si considera que o 1% de prevalencia da enfermidade en Galicia ten unha relación cos investimentos feitos na sanidade por parte do goberno de Feijóo e consecuencia desos supostos investimentos que afirma o presidente da Xunta que se realizaron, houve aquí unha maior contención do coronavirus. Bueno, creo que todos os galegos e galegas saben perfectamente que fixo o Partido Popular e Feijóo durante estes 11 anos coa sanidade pública. Foron recortes, privatizacións, e isto precisamente o que fixo foi situar nunha peor posición a Galiza a hora de enfrentar unha pandemia como COVID-19. Hai un feito que é moi revelador e é que Galiza, para poder pasar de fases, ten que incluir entre as camas as que temos a disposición, camas que non existen, camas que habría que instalar en hospitais de campaña, pois en polideportivos, en multiusos, e eu creo que isto é a mellor evidencia de até que punto os recortes do Partido Popular danaron a sanidade pública. Vos pensade que durante os últimos anos Feijóo recortou pois máis de 700 camas no sistema sanitario público e debilitou dunha forma alarmante todo o que ten que ver con atención primaria, que precisamente hoxe é a punta de lanza para loitar contra o COVID-19 e que sabemos que todo ese personal está sobrecargado, que se necesitan máis medios e máis recursos e por eso nos estamos insistindo en que é necesario un investimento de máis de 200 millóns de euros nun plan de reforzo da atención primaria que ven pois de sufrir unha crise sen precedentes e que durante estes últimos anos foi precisamente onde máis se centraron os recortes na sanidade pública. Estamos falando de 2.000 millóns de euros menos. Tamén eu creo que a posverdade non ten ningún sentido. Os propios epidemiólogos da Xunta de Galiza están recoñecendo que a medida fundamental pola que o virus tivo pouca circulación no noso país é porque aquí chegou máis tarde e, polo tanto, as medidas de contención foron moito máis eficaces. Paréceme lamentable pois, que o Partido Popular xogue coa mentira para facer campaña e, sobre todo, cun tema tan delicado pois, como unha pandemia na que morreron máis de 600 persoas no noso país, na que houve miles de persoas afectadas e que, ademais, está deixando outra pegada durísima desde o punto de vista económico e social. Eu pediríalle ao candidato do Partido Popular que non xogue pois, con este tipo de cuestións, que non faga campaña dunha pandemia e, sobre todo, que non lle minta aos galegos e ás galegas. Europa Press, houve ou están previstos contactos cos demais partidos políticos para organizar unha campaña electoral máis curta? Pois non hai ningún contacto, nin recibimos ninguna notificación de ninguna das forzas políticas. Nos, sobre este asunto, que temos que decir é que respetamos as decisións que toman outras forzas políticas. O Bloque Nacionalista Galego adoptou este sábado no seu Consello Nacional pois a decisión de ratificar unhas candidaturas que son unhas candidaturas excelentes e eu estou convencida de que os galegos e galegas neste 12 de xullo saben que a alternativa para poder construir un goberno que poña por diante os intereses de Galiza, que poña en marcha medidas de recuperación económica e social e que o faga non? Pois defendendo sin ataduras os intereses dos galegos e das galegas, pois que os galegos saben que a súa alternativa é o BNG. Moi ben, de momento non hai máis preguntas, podemos dar
Sí, sí. Formular alguna cuestión ou matizar algún tema. Sí, Europa Press, en relación ao tema da duración da campaña electoral, se non hai contactos, o BNG quere unha campaña de 15 días e para mítines? Ben, desde o BNG queremos unha campaña que sirva para que os galegos e galegas coñezan as alternativas. Nos temos un proxecto diferente de país, unha maneira distinta de entender a política e creemos que antes de emitir o voto nas urnas os cidadáns teñen que coñecer cales son as nosas propostas para facer frente á crise económica e, polo tanto, poñer a andar o país e creemos que esta é pois, unha cuestión clave. Nunha campaña electoral pois, teñen que darse garantías democráticas e poder trasladarlle directamente aos cidadáns esas alternativas pois nos parece que non pode poñerse en cuestión e, polo tanto, respetando e garantizando a saúde de todas as persoas, nos faremos unha campaña para poder transmitir directamente cales son as nosas alternativas e, ao mesmo tempo, seguiremos reclamando que ten que haber pois, unha campaña con debates, o que non pode ser e que vexamos como os medios públicos de comunicación están secuestrados e facendo a pre-campaña a Feijóo, e isto é unha anomalía democrática que non pode seguir producíndose e nós o que reclamamos é unha campaña con garantías democráticas. Poder facer eses actos de rúa me parece que é fundamental e farémolo pois, tomando todas as garantías sanitarias e, desde logo, preservando sempre a saúde dos galegos e das galegas. Ben, pois, moitísimas grazas e moi bo día a todos e a todas.